Vamos a empezar facendo entradas simplemente buscando a profundidade, vale? Entón, veña, unha fila. Así adestran os atletas lucenses na Escola de Iniciación ao salto de pértiga do Club Lucus Caixa Rural Galega para acadar sempre o resultado máis alto. Por un lado, está a xente infantil, que pertencen á Escola de Atletismo do Lucus, unha escola que temos aquí de iniciación, que empezan dende benxamís, e aquí dentro desta xente van probando todas as probas que se poden facer, e a pértiga é unha delas que se fai a partir da categoría infantil e están agora mesmo probando porque son unhas persoas que vemos que van competir neste próximo campeonato infantil. Están un pouco con isto que sería unha iniciación absoluta. Porque o deporte de base é esencial para facer dos máis pequenos grandes pertegueiros de élite. Nós temos esa premisa, queremos que o deporte de base é o que hai que fomentar, é o que estamos facendo, basicamente. Levamos 9 anos con isto, e atletas que agora mesmo vemos xa arriba, competindo un moi bon nivel, saíron daqui. Compañeirismo, superación e, sobre todo, aprender a non renderse nunca son algúns dos valores que dende esta escola se lles ensina a estes futuros atletas. O deporte trae uns valores que non se o teñen no outro lado, non? Dende o compañeirismo. E a parte do atletismo ten unha característica que é o modelo de como son as probas, non? Aquí a rivalidade sempre é moi sana, non se ven como pode ser en outros deportes rivalidades que acaban sendo agresivas, non, para nada, aquí o compañeirismo sempre funciona e é algo que se inculca dende pequenos porque é a base, non? Os adestradores non deben preocuparse, pois a lección está máis que aprendida. O atletismo de base, que o importante é máis que nada pasalo ben, facer amigos, ser deportivo máis que obter bons resultados. Eu creo que a escola basase moito máis niso. Non rendirse, por exemplo, se un día non che sai unha cousa, seguir intentando. Aún así, son uns cativos que tan só buscan pasalo ben. Tenemos muchos amigos y vienen mucha gente de mi colegio y nos lo pasamos muy bien aquí. Pois a estas idades, subir ao podio ou o cansancio non importan, e o único que contan son as novas experiencias. A mí me gusta correr, entonces no sé. Hombre, algo sí que te cansas, pero bueno, se pasa bien. Sínteste diferente porque cando subes, notaste como libre, como que estás superándote. A próxima cita terá lugar no Barco de Valdeorras, onde se celebrará o Campeonato Galego por equipos. E coidado, pois a canteira lucense chega pisando forte.